Alá polo ano 1970, co gallo dun concurso de vilancicos, naceu en Lugo Galicia Canto a Neno. Un fato de rapaces e rapazas idearon unha maneira nova de mostrar como festexaban os nosos antergos o Nadal nas aldeas e vilas de Galicia. Es comenzaron por facer unha pequena escolma das panxoliñas, arrolos e cantos de reis dos máis coñecidos e representativos de Galicia. Co tempo conseguiron montar unha verdadeira estampa musical e costumista. Paseniñamente a obra foi collendo pulo, representouse 140 veces en 7 anos e, mentras tanto, foronse engadindo cousas novas, non só novos vilancicos, senón tamén algo de crítica socio-religiosa. As persoas e entidades que fixeron posible Galicia Canto ao Neno son o grupo Fuxan os Ventos, o Colexio Femenino Santísimo Sacramento, Colexio Eijo e Garai, os grupos de gaitas Toxos e Xestas e Treboada e tamén o grupo folk Tangaraño. E diante de todos eles a figura do organizador, arreglista, adaptador, en fin, o director do grupo, don Xesús Mato. O Centro de Televisión Española en Santiago de Compostela, querendo contribuir ao espallamento e conocemento do noso folclore do Nadal, gravou esta reportaxe no extraordinario marco da montaña luguesa do Cebreiro, cuberta de neve como se supón que debe ser o tempo de Nadal. O chegar ao Nadal, homes e mulleres, novos e vellos, con auga ou con neve, despois de festexar a noite boa nas súas casas o carón do lume da lareira, sube a xente camiño da igrexa. Onde a misa do galo non poido celebrarse por mor do tempo, celebrana o día da Navidad pola mañá. Antes de entrar na igrexa, ao redor do improvisado nacemento, cantan e bailan anque o frío lles roa as entrañas. Thank you.
Chega o crego e póñense a misa, onde continuarán os cantos. De xeito parecido, inda que con menos senso religioso, festexarán tamén as despedidas de Ano Vello e as entradiñas de Ano Novo. Chega o crego e póñense a misa, onde continuarán os cantos. De xeito parecido, inda que con menos senso religioso, festexarán tamén as despedidas de Ano Vello e as entradiñas de Ano Novo. Se abondan os cantos e costumes do Nadal pola Noiteboa e Aninovo, donde se atopan a feixes, sobre todo nos derradeiros séculos e nas datas de reixes. Abondan en castelán porque os ricos eran, como sempre, os que tiñan os cartos, aunque moitas veces non os ceibase. Velaí unha cuadrilla diante dun pazo que, por certo, van resultar algo cutres. Elevanse un dos reixes de Bulra, como a despedida. Caminen, señores, que es preciso andar, antes de las doce a Belén llegar. A Belén camina la Virgen María y a San José lleva en su compañía. Compañía más noble no la pudo hallar. Caminen, señores, que es preciso andar, antes de las doce a Belén llegar. Fueron caminando y luego encontraron con dos pasajeros y les preguntaron si para Belén hay en donde errar. Caminen, señores, que es preciso andar, antes de las doce a Belén llegar. ¿A dónde caminan? Quisiera saber. Un hombre de noche con una mujer hurtada la lleva, o imagino mal. Caminen, señores, que es preciso andar, antes de las doce a Belén llegar. Denolo a Ginaldo, se no lo a dar, que a noite corta y hay moito que andar. Denolo a Ginaldo, señores, por Dios, por el nacimiento del Hijo de Dios. A cuadrilla sigue o seu recorrido polas outras casas, onde se atopan con outra da parroquia veciña. A tía María recíbeos o seu xeito. ¡Ey! ¡A
ver-me olhar um momento que faz frio. Ay, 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 ay
Non podía fallar o cego oficial e a súa neta. Cargado de anos e de experiencia, ven a Modiño por entre a neve. Cheos de frío, escoitan o vello e rematan bailando todos xuntos a pandeirada. Puerta llamaron, salieron, posada no le dieron. Embajadores somos, oigan atentos, de la nueva embajada del nacimiento del niño. ¡Qué prodigio divino, qué bello! Hoy nació el rey del cielo. Cala o por aquí, tronzando lamen polos camiños e neve, que caiu moito este ano. Moito. A compaña da miña neta é máis do seu instrumento, tocando e ganando a vida. Cala o ano cantar aquí un gol. Cantame, canta. Pois a ver lá o que tens por aí de novo. Felices fiestas de reyes, después de las de notar, que cuando nació Jesús se nos prometió una señal, dio una famosa estrella que templada luz nos da. De oriente parte entre reyes, fiados de ya se van. No sabía si en gloriosa, en linda como una rosa, cando Deus quixo nacer, escolleu a máis hermosa. Unha historinha que é dito daquilo cando a Virxen e máis o San José perderon o neno. San José é
Mais Maria i van juntos pra Belén i van de canta los reyes a Jesús de la pared. Foron se de vila en vila e de lugar en lugar en busca de Jesucristo no no poideron topar. Foron dar con Ilia Roma revestido no altare misa no va quer decire misa no va quer cantare. San José echa las redes por riba de San Fernando, toma nena este pañuelo, botanolo aguinaldo. Buenas noches.